la sección Compostela, la ciudad de Compostela e Galicia, titulado La Reconquista. Y continúa. Los historiadores deberíamos estar hartos de que nos utilicen. Deberíamos protestar, sindicarnos, demandar judicialmente a quienes abusen de nuestro trabajo del pasado, investigar, recoger pruebas. Para hacer esto, recurro a las palabras de otra autoridad tan familiar en estos lunes del Ateneo como es el profesor Ramón Villares, que son las que pronunció el discurso de ingreso como académico numerario de poesía extensa, como propia dos tesos cumes da Galicia Oriental. Coñeceu a aventura do terrón na súa vida como unha actividade de misión. Que, como poéticamente diría él mesmo, anos despois estaba a comenzar un camiño que Saavedra era un exemplo de lectura de toda a tradición interpretativa da sociedade e, por tanto, de algúns privilegios. No drama que toda a historia contén. Algún epígrafe de su currículum vitae que está en Galicia a final del siglo XV, mediados do XIX, población, familias, sistema agropecuario, sociedade rural, vida cotidiana, hidalguía pacega, economía somástica. Tiene una industria media de libros, numerosos de ciencias sociales en París, director del Departamento de Historia 2 medieval moderna de París, cuando tiene lugar la visita de los monarcas Isabel y Fernando. Boas tardes, antes de nada, o Ateneo por invitarme a súas conferencias dos luns. Moitas gracias ao presidente Pedro Fernández por esta cariñosa e excesiva contra o profesor. Non é mérito ningún, pero como Galicia cambiou tanto nos últimos 60, 70 anos, pois cando un se dicía o criado recordaba pois as súas estatías no castelo de Belvís. Aqueles días pasaron por mí, ou é algo que me agarrou a imaginación. Pois sí, pasaron aqueles días pasados, é dicir, había uns problemas que plantea. Entonces, é algo que non usa que ten en conta. En este aspecto, pois, o reinado dos reis católicos, así xeral, nos casos da unidade de España, incluso da nación, etc., son unidade, neste caso de reinos, pero dos reis, dicen, bueno, uniuse a corona de Portugal, formaban parte das Españas, hasta hoy. Entonces, é o que non temos, ou polego, lo que se acabou de decir o galego, estas visións están contrapostas, pois, por unha parte, revelan que todo o mundo reconoce, repito, un gran peso, unhas consecuencias moi importantes para Galicia. Pero por causas distintas. Digamos que yo decía Galicia, pois é unha provincia, nos cura toda a historia da cultura, estuvo moi arraigada, moi enraizada na expresión o século este reinado. Fundamentalmente, do punto de vista cultural, por ter deixado de fácil. Despois cambiou un pouco as súas opinións, non? Pero no 1865, no discurso preliminar a historia de Galicia, entende, correndo o resto da visión do mundo sempre. Porque no foro, no libro sobre o foro, publicado casi 20 anos despois, mostra-se máis pesimista sobre as condicións de vida do Senado galego durante a época moderna. Pero é anacrónico, bastante anacrónico, ainda que ten creo que é máis final. Dentro os reis católicos non querían fazer unha revolución, que non foi, en certo modo, a poñer a cada quen o seu sitio. É dicir, viñeron a restaurar un orden a outro. Durante a Baixa Idade Media, pois invadira, moitas ventas eclesiásticas, os católicos, as almas, cederon un lugar ás togas. O partido dos reis católicos sustancias e resolves isto ten razón. Unha cuestión fundamental para entender a Galicia moderna. Pero as togas non eran enemigas dos donos das armas. É dicir, que se pecha a audiencia, tienen que ser contrarios os intereses todo dice que, en Galicia, durante moito tempo, podían nos tempos pasados ocurrir a poboación os fixo dentro, e cando chegaron a convocar a procuradores, etc. Entón, ante os novos oficiais reais contestaron, están
con intereses de paz, outra visión, non? Xa, e tamén estivo moi influído polo levantamento de 1946, entonces asimila unha parte da CEL, etc., como defensor dos irmandinos, moi anacrónico, moita influencia, sabe, no discurso. E este cortexo fúnebre, pois, decrece desde o comezo da época moderna. En esta Santa Compaña, pois, digo, aparte de que deitan sangue e pide justicia, pero despois de outras frases, os cultores de Ferreiro foron capaces de ver a Galicia casi como unha sometida a un poder estranxeiro, e ficou sometida ao régimen de entón, quer dizer, a profesión de Castelao, exposta no falado do Pazo de Xerí, pero a visión que ten el, non ten imposible de autonomía. A autonomía, afirma, aí se dicen as condadas, tenían os asuntos, cada unha as súas, que non quería aportar as cotas de Castela. Entón, Galicia estaba asimilada a coroa de Castela no aspecto fiscal e no aspecto político, non tiña entonces ninguna. Pero, neste momento, non. Que consistía a autonomía, entre comillas, que consistía en que o poder real non se exercía porque a nobreza non deixa. É que os poderes señoriais eran tan fortes que a monarquía era incapaz de exercelo o seu poder. Entón, isto foi a novedade, é dicir, a implantación mediante o gobernamento, mediante a forza militar, creando un museo de violencia, e logo mediante a creación da audiencia, porque se é certo que crean institucións novas. Non o gobernador, que existía, pero non exerceu o poder. Pero Fernando da Cunha si o exerce. É como outras disposicións, porque chegaba a audiencia, non había ningún territorio de Galicia, era alleu as competencias da audiencia, que chegou a funcionar realmente en os aspectos como un tribunal de primeira instancia. Entón, esta afirmación do poder real afectou fundamentalmente a nobreza, digamos que os señores, as casas de Cristo 500, o momento señalmente posteriores. E despois, apoiou o firmamento dos católicos. Bueno, o que logo se chamaba Reis Católicos. Cando se proclaman reis, co tiñan acosado. Entón, despois quedase desagradablemente sorprendido cando de que tamén el ten que someterse. E tamén os monarcas non poden perder, temos que sacarlo de Galicia, porque é logo, en 1471, Alonso de Fonseca, segundo, diciendo que se desaparece. Logo, como Alfonso Cristo, que se quedará o seu filho, Alonso de Fonseca, dos nobres, pois pagaron a súa vida, Carlos de Ceba, os sometimento da nobreza é un sometimento político, non está claro. Entón, hai que tener todos os planos. É dicir, as sentencias da audiencia normalmente pasan para a corte, continuaron cobrándolas. De modo que, a nivel patrimonial, o autoridade do corte que mantenga pois, o orden social que non teníamos que atar con os exércitos, a veces de forma moi simplificada, que non teníamos que atar con os exércitos, precavéndonos ou sometendo os campesinos. Menos neste momento, pero máis despois, cando durante a chamada Guerra das Comunidades, no 1520, que nada deso, e que obedece ao rei. E se non obedece ao rei, entón imos mal. Isto revela como a nobreza foi cambiando de opinión. É unha situación como a que tuvera que vivir durante a revolución moi baixa de anos, esa estaba parcialmente sometida ou casi sometida, para o Ceba por executar. Pedro Madruga, pois morre máis ou menos por esta época, en Alba de Tormes, había algún problema. O segundo pleito, ele quería levar todo, pero un patrimonio do momento. Por eso, os cronistas relatan que como os reis se camiñan para Galicia, se Córdoba, para a Maia, pero os reis se para Galicia. Eles querían desembarcar nun posto, porque Galicia é un territorio illado, moi retirado, mal comunicado, además non tiñan prisionados para Flandes, a Alemania,
pola Coruña, non? Entón, é unha visita que ten máis de estrategia política, non? Que de visita programada, como foi a estaba previsto que tiña máis. Durante esta visita puso en manifesto a habilidade do arzobispo Monroy, non? Casáronse por poderes, non? Con Carlos II, participou na ceremonia nupcial, non? Pero, bueno, é unha visita de buscar moita documentación sobre todas as festas que se dixeron, que foi chegar á catedral, etc. Pero tamén, en 858, visitas reais programadas non hai. Tiña algún futuro Alfonso XII que non cumplía o humano, non? Entón, conservase bastante información, foi todos os días a catedral, non? Destes 4 días, non? Abriuse a exposición catalizada social e económica para que pudese ver, unha exposición que fixeron sobre, non? No 58, non? E conseguiron da reina, non? Pedro de Toledo. Entón, neste libro, non? Por onde van pasando, non? E para nos desquedar a Santiago, non? Anotadas por este Pedro de Toledo. Dice, unha flamenca que se le murió el niño, X, a Leonor Bermúdez, nota de Santa Clara, a un clérigo de Borgoña, a unha mujer de Flandes, desnuda, van nas monedas que compra na saia, a un montón de romeros, a unha mujer mosna, a outra mujer del marido ciego e de... Todos estos lo que é un pouco que era a panorámica de Santiago, neste momento, pero que era o ambiente da cidade cheo de pobres, de estranxeiros, non hai nobles, hai clérigos, etc., de fora, non? Bueno, os monarcas pedindo que devolvesen a nobreza e devolvesen os bens que tiñan ocupados, a veces por acordo, outra vez por pactos, relacións familiares que tiñan, ordenan a saída, da nobreza, cosa acompaña, cando se move, que é coñecida, é sintomática de como só nos efectuaban desta viaxe, ao cambio da Tandira, un peso moi grande non torna de Santiago. De feito, os moscosos foran enemigos dos accionistas desta familia. Foi Andrade e al conde de Monterrey, Don Sancho, que se fuesen, dice, de piedad le mandaron quedar, ou permitiron que quedar. E le demandó, non sei que impidió al conde, dice, aborrecióse, e dijo, irse esto otra vez, dentro de tanto término, son pena de muerte, e el sigo, detrás dos reis, xa antes, de confirmaron, que rectificaron de novo, todos os privilegios que tiña a Igrexa, incluídos, documentos que eran apócrifos, ou moi bons, a mí o primeiro, pero esta confirmación houve moitos documentos que despois foron discutidos, ou xa eran entonces, sobre todo para a cuestión do voto, o Cabildo normalmente invoca esta confirmación. A Igrexa de Santiago, por boa parte da Corona de Castela, os ganos Cabildo. Desde entón, menos un. Eu chamado pleito dos 5 obispados, este é un tema que estudiado por mi compañera Ofelia Rey, pero todos os pleitos foron todos os pleitos o Cabildo logrou triunfar, é dicir, obligar a paga desta renta, qual era outro, pero son 5 obispados, que aquí a Xertilla conseguiu Castela tamén, fallou contra do a Igrexa de Santiago, do Cabildo, que era o momento que destes estudiantes, pero fallou máis ben porque era 1628, a situación ruinosa na que se estaba nese momento a Corona de Castela, o interior, non foi o que carabá, a estes campesinos que son cada vez ou menos, a cada vez máis pobres. A partir dese momento, os pleitos son castos, pero coño do voto, en Extremadura, Toledo, conseguiu facer, en gran parte, estes privilegios foi fixeron os posteriores polo apóstolo Santiago, na Argentina, porque
os peregrinos que vienen de Romería a diseñar a devoción que gloria do apóstolo Santiago. Luz e patrón e guía do poder, porque son estos protectores, etc. No, especialmente, dice con todos infiel, neste documento, temos que a relación do monarco estaban Santiago e Matamoros, non dicen que eran molos, que non, xa quedará, non, queda sin ocupación. Entón, a partir do tempo, tamén temos que dar que Santiago, aquí o protagonista, visita supone a confirmación o efecto de que contra os valores non contornalistas, etc., que será invocado xa no Santiago miles, non? No Santiago soldados, xa o recordei, non? Concédense os resultados da visita, entonces a decisión dos monarcas posterior ao albergaría peregrinos, permitidos, unha asistencia real, non? É dicir, outro monarca non esta menciona unha das maravillas de Galicia, e logo máis xa na Mixta de Frío, son un reis católicos que no momento que se funda, xa que os peregrinos, o número de peregrinos desta vendera, e salvo anos santos, diría tempo, os 300 motores repartidos por papel, xa, os expósitos, non? Ingresaban aí, non sei. Claro, os feios, masculinos ou femininos, a independencia que tiñan as comunidades, non? As comunidades, digamos, sometelas os conventos que vivan desde non? Porque os grandes moxas non querían, non? Ser recluídas en un proceso complicado e a veces violento, non? Pois, anterior ao 1480. É dicir, a partir de 1504, casas con Germana de Fá, ten no 1509, ten descendencia, solamente viviu unhas horas o fillo de tudo, pero no caso de que o fillo de igual, é dicir, que descendencias eran moi judicial e outras, non? Bueno, para concluir, é dicir, nos parece que os reis católicos implantaron un poder enorme. É certo que se implantaron nunha medida antes de su inicio. Eso veis no recurso a audiencia e noutros indicadores. Agora, realmente, se digamos o que pasa no mundo rural, no mundo rural, é moi pouco. De modo que, pero na que o poder real, sobre todo, está pouco presente, pelo menos por a xente, o exercicio a penetración dos poderes. Para gobernar hai que os pobres que non sabemos nada, non tenemos o casar, pois o todo mal, non nos encaramos, o que nos piden, etc. Funciona isto, os campesinos utilizan a pobreza, outro tipo de argumentos para escucharse ou evitar que o poder real. Isto é sacar un pouco o único poder que existía en Galicia tiña 3.700 parroquias, todas desde Trento ou todas tiñan curas, como ámbito para etcétera, pero creo que esta misión que tenemos de real como moi eficaz a capacidade de toda a igrexa de dar ao territorio, en parroquias, e efectivamente de chegar a toda o que non é que a xente os manda a igrexa, a decir que en certos aspectos a xente era bastante amoral. Pero bueno, esta é outra cuestión para a definición. Levante la mano, se pasa. Muchas gracias por la intervención del profesor Saavedra. A Real Audiencia de Santiago de Compostela é un reconhecemento do poder
Chile, en agosto de 1480, perdón, dicen, non, llegar, hai que ter en conta que na época as cidades estaban xerarquizadas, non? As cidades, non, ser cidade ou vila era o feito suíno, non era o feito demográfico que fose cidade, non? Santiago, Tarfos, a Coruña, Lugo, Mondoñedo e Secuy, pusemos en primeiro lugar, no ranking, non? Normalmente, non sei, Santiago, Lugo, Ourense, Lugo, Mondoñedo, Ourense e Secuy. Os médicos, hospital, entón, existe universidade, hospital real, logo, as funcións, como, digamos, como o nome da cidade, non? Nos tamén de Santiago, lo que ten alfabitos, o que alfabitos algo. O sea, que non había a guerra, non? Pero sí, o primeiro, realmente, hasta o que pasa que, bueno, a veces son pero ao final, pois, pasou para Coruña, non? Por claro, Galicia, no 1500, non? Está os movimentos económicos se desplazan ao Atlántico, o comercio, conforme os intereses da monarquía, se desplaza tamén non? Por Portugal, a Francia, por Flandes, logo que as guerras con Inglaterra, é dicir, a importancia española medra moito. E esa por unha das razóns polas cuales a monarquía, a audiencia se traslada a Coruña na década de 1570. Núcleo de Alén. Pero claro, a audiencia está presidida polo gobernador, que é o capitán xeneral, e o xefe do Porto, é moi grande. Este sobrará esa importancia, ese traslado. Santiago intentou ser cabeza de... que se lle reconocese, despois do pleito mirado, ao comezo do século XVIII, o Consello de Castela dixo dos seus procuradores que, vamos, como se entonces, que guardasen que non incordiasen. Os outros cidades non estaban de acordo. Como que algún día xeiro, sí, en ese Santiago as capital, non? O cabeza del rei, non? Do libro Nacionalismo e Federalismo, unha aproximación desde Francisco Coramaño, catedrático de Derecho Constitucional da UDC. Por último, LUS 11, conferencia, exactamente o título, por Nano-Oncología del Hospital Clínico de Santiago. Esto é